eso mordiendo en asno, charrúas que prenden la llama, la nueva esperanza de un mundo nuevo que está por llegar. Voces que berran sin miedo en la oscura noche nos unen con fuerza. Letras que un pueblo que canta no muere nunca. Oxen, estamos ante las puertas de este supermercado porque fai escaso el día, xa nos acompaña a ir a Araceli. Aquí presente. Foi injustamente despedida após 12 anos de traballo na empresa, sen ninguna incidencia durante todos estes anos. Agora, Mercadona inventase un sinfín de calumnias para justificar un despedimento que ao noso parecer é claramente ilegal e que persigue a unha traballadora que formou parte da candidatura da CIGA nas pasadas eleccións do novembro de 2022. A situación da compañeira Araceli é só a punta do iceberg da realidade que vivimos as traballadoras e traballadores de Mercadona. Sí, compañeiras e compañeiros, unha grave situación que se oculta con propaganda empresarial a golpe de chequera nas grandes medios de comunicación. A realidade é que a empresa de Juan José Roig é unha auténtica trituradora de persoas. Vivimos o noso día a día unha caza de bruxas por parte da dirección da empresa, enumeradamente con as persoas responsáveis de cada supermercado. Nas últimas semanas estamos ante unha campaña de despidos agudizándose a situación de acoso, abuso, persecución, malos tratos e coacción contra o cadro de persoal, impedindo a conciliación da vida familiar con varias jornadas a semana de 10 horas o día, cuns ritmos de traballo moi elevados e o golpe do látigo dos actos de compromiso. Todo isto para chantasear a cada unha de nós coa prima de beneficios como premio ou castigo, a sabendas que é repartida indiscriminadamente por los coordinadores a xente que lle cae ben ou lle cae mal. Ante esta situación, as traballadoras e traballadores de Mercadona non nos resignamos, decidimos tomar a palabra, ocupar as rúas, loitar polos nosos dereitos e exigir melloras urgentes de Mercadona e trasladarlle o conxunto das sociedades o que é un segredo a voces. Basta xa de despedimentos e explotación laboral en Mercadona, emprego digno e con dereitos xa. A nosa morte, o noso